Empezamos este webinar de planificando un novo investimento en Galicia. Este é o, bueno, pues eu planteovos un guión, que é o que vos amoso aquí, para o día de hoxe, non? En primeiro lugar, pues, explicaremos sobre de que trata ou cales son os obxectivos deste novo ámbito de EGAP Responde. En segundo lugar, pues, daremosvos algunhas claves para que arranquedes con éxito a vosa nova iniciativa empresarial. Tamén vos daremos algunhas pistas ou vos orientaremos sobre algúns beneficios sobre o que supón ou que vos pode supoñer que esa nova iniciativa empresarial se arranque aquí. E, por último, tamén falaremos de algúns apoios concretos, algúns apoios económicos que pode ter aquí en Galicia o arranque dunha nova iniciativa empresarial, non? Entón, arrancamos co primeiro punto. Aquí o que vedes é un listado dos tipos de apoio que poden recibir os investimentos a partir de 500.000 euros neste novo programa EGAP Responde, nesta segunda edición. Como acabades de oír, nesta segunda edición do programa este é un novo ámbito que non estuvo na edición previa. Por que se inclúe este ámbito? Pois este ámbito inclúese porque pola capacidade transformadora que teñen este tipo de proxectos tan intensivos en investimento e que poden ser tamén tan intensivos en creación de emprego. Entonces, atraer este tipo de iniciativas pode supoñer cambios na estructura económica de Galicia, van supoñer unha mellora no desenvolvemento económico de Galicia, tanto a nivel económico que acabamos de decir, a nivel social, xerando emprego, tamén a nivel territorial, vale? Entonces, por eso, este novo ámbito irá encamiñado a este tipo de iniciativas, vale? Aquí tedes, como vos dicía, un listado dos apoios que podedes recibir facendo uso deste servicio. Pois eso, a idea é atraer estas iniciativas empresariais, axudarlles na búsqueda de localización, asesoralos con todos os trámites administrativos, apoios económicos que poden recibir, interpretación de normativa aplicable, bueno, uns apoios bastante completos nesas primeiras necesidades que poden ter as empresas á hora de plantexarse estes proxectos, non? Como vos dicía, o obxectivo, mellor dito, que ten este ámbito é que finalmente se acaben implantando iniciativas empresariais deste volume en Galicia. Entonces, o obxectivo é ambicioso, imos ver como podemos alcanzalo, que sempre vai ser mellor indo por partes que non asumindo como un todo, non? Entón, que é o primeiro que temos que ter para decidir ou para saber se temos un proxecto? Temos que saber que queremos facer e temos que saber onde o vamos facer, vale? Entonces, no proceso de pasar dunha idea que teño na mente a un proxecto que poida convertirse en realidade, digamos que nos podemos encontrar con certas dificultades. Ese proceso de aterrizaxe pode non ser tan sinxelo como parece, entonces imos vos dar algunhas claves para que isto non sea tan difícil como inicialmente pode parecer, non? Imos ver o éxito ou o futuro éxito da vosa iniciativa ou do voso proxecto vai depender en grande medida da planificación previa que fagades, vale? É fundamental facer unha boa planificación. Como vos dicía, que quero facer e onde o vou facer, vale? Pois imos empezar por onde o vou facer. Debemos ter unha localización, debemos facer un estudio de para o noso proxecto cal pode ser unha localización idónea, vale? Que ferramentas temos que nos poden axudar a atopar esa localización? Pois temos, por exemplo, na página web de Xastur, temos un censo do solo empresarial que temos disponible en Galicia.
Vale? Entón, nosotros, se queremos montar unha nave industrial, por exemplo, acudindo á página de xestura, aparte recomendo porque é moi visual, nun plano de Galicia con puntiños negros, vemos onde existe solo empresarial disponible onde nos poidamos implantar. Vale? Entón, xa teríamos cuberto unha parte que é o onde. Que imos facer? Vale. Que imos facer é fundamental determinalo. É máis, é fundamental determinalo sobre o papel, negro sobre branco. Temos que facer un plan de investimento. Temos que saber canto diñeiro imos gastar e en que o imos gastar. Vale? É fundamental que teñamos unha idea certa dos prezos daqueles bens que necesitamos adquirir. Para iso recomendámosvos solicitar 3 ofertas a 3 proveedores diferentes para que nos fagamos unha idea do prezo real daquilo que imos adquirir. Vale? Se nos plantexamos en algún momento solicitar unha axuda pública, ter estas 3 ofertas tamén vos vai alixeirar unha parte da carga administrativa que despois, cando teñamos un plazo definido, vamos a agradecer ter feito. Eso por unha parte. Despois, por outra parte, temos que establecer un calendario. Temos que saber que este diñeiro que nos fai falta investir, temos que saber cando o imos investir. Vale? Temos que ter feito o noso plan de investimento con esta planificación e tamén relativo ao calendario, cando pidamos as ofertas, tamén obteremos o dato dos prazos de entrega. Vale? Hoxe en día é moi importante ter unha idea aproximada de cales van ser os prazos de entrega dos bens que precisamos adquirir. Dicíamos, é importante poñer negro sobre blanco o noso proxecto. Por qué? Porque no proceso de reflexionar a hora de escribilo podemos detectar cousas que nun primeiro momento se nos pasaron por alto. É moi difícil enfrentarse a un papel en blanco. Entonces, recoméndovos, por exemplo, na biblioteca de recursos da páxina de IGAP Responde. No último artigo falábase dunha ferramenta que vos pode servir moitísimo neste proceso de poñer en negro sobre blanco o plan de investimento, que é o programa viable. No programa, invítovos a velo na página web de IGAP Responde, este artículo que vos daba enlaces para descargar un modelo deste programa que vos vai dar como unha plantilla ou unha base que vosotros ides ter que adaptar ao vosso proxecto en concreto e aí ides ter que ir reflexionando sobre este investimento, cando vou facer, que financiamento teño para el, a que prazo, a miña actividade, cantos beneficios ou que facturación conto que vou ter. Quer dicir, ides ter que ir reflexionando sobre o vosso proxecto e vai vos facer darvos conta de algunhas cousas que previamente non tiberades en conta, se cadra. Entón, por unha parte, o programa viable vai vos axudar a isto. Tamén vos vai axudar a hora de planificar a vosa tesorería. Indicovos aquí concretamente que a vixiedes porque é fundamental. Nese calendario que ides facer, ides ver que cando ides ter que facer os investimentos, entón tedes que contar que naquele momento ides contar cos fondos suficientes para poder afrontalos. Isto é fundamental, sobre todo, cando eu teño un tipo de proxecto que me require inicialmente un investimento bastante forte e a miña actividade aínda non me empezou a xerar ingresos. Vale? Entón, toda esta planificación previa é fundamental. Para o tema da liquidez e da tesourería non me vou estender máis. Recoméndovos así mesmo que visitedes a canle de YouTube, porque a semana pasada tedes un webinario específico en relación ca liquidez que deu Rafael Martínez Carrasco, que é perfectamente aplicable tanto para unha actividade xa en funcionamento como na planificación previa que eu teño que facer para unha nova actividade. Vale? Entón, por último, comentovos que empreguedes ferramentas que vos axuden a xestionar o voso proxecto. Proxectos de certo volume exixen unha orde.
vale? E, sobre todo, que vayamos documentando todo aquilo que vayamos facendo. Xa non só se queremos optar a axudas públicas, senón tamén para o propio control do investimento, vale? Isto sería algo que vos vai axudar e que ides agradecer conforme se vaya desenvolvendo o proxecto. Por último, na planificación, ademais de planificar o que vou facer, tamén é de ser capaces de diseñar diferentes escenarios ou plans de contingencia, porque de ser ten de detectar os riscos que pode haber no desenvolvemento do proxecto e así poderedes anticiparvos. Anticiparvos vai ser fundamental, vale? Entón, aquí a hora de... estes serían os puntos claves, e aquí vos poño por que en Galicia, por que é interesante para as empresas implantarse en Galicia. Vamos a ver, a administración, baixo o convencemento de que o desenvolvemento de iniciativas empresariais é a medida ou é o medio a través do cal conseguir desenvolvemento económico, social e territorial, fai ou desenvolve dentro das súas competencias un ecosistema, como vos indico aí, un ecosistema favorable á implantación destas iniciativas. Entón, ese ecosistema en que se traduce? Pois, por unha parte, tradúcese nun marco normativo estable, que está continuamente desenvolvendo normas que inciden na simplificación e na axilidade, vale? Isto é fundamental, porque un dos obxectivos é que os prazos administrativos se reduzan de xeito que a administración non sexa un obstáculo, senón que sexa unha axuda ou un apoio nas empresas que queren implantarse aquí. Por exemplo, poñovos aquí os concellos emprendedores. A hora de localizar ou a hora de situar a nosa iniciativa empresarial, temos, por unha parte, na página web de Xestur, ese censo que vos dicía de solo disponible. Que deberíamos mirar tamén? Se nos metemos na página que vos poño aquí, na página da oficina Doing Business Galicia, vamos ter un listado do que se chaman os concellos emprendedores. Cal é a diferencia de situarnos nun destes concellos? Pois a diferencia é que imos recibir bonificacións á hora de ter que pagar os nosos impostos, como pode ser o IBI ou o imposto sobre construcións e obras. Imos ter unha simplificación administrativa e tamén imos poder disfrutar de facilidades no acceso a solo industrial. Entón, como vos dicía ao principio, temos que, no primeiro momento, onde decidamos ou onde estudiemos a nosa posible localización, pois debe de ser coñecedores que existen este tipo de concellos e que implantarse neles ten certas ventaxes que debedes valorar. Esta página de Doing Business Galicia recomendo-vos moitísimo a súa visita, porque é como unha fonte de recursos bastante interesantes, recursos formativos e informativos, vale? Unha das cousas bastante interesantes ou moi interesantes que merece a súa lectura é os catálogos. Que son os catálogos? Os catálogos son uns documentos onde eu, por cada unha das actividades, hai varias actividades que teñen catálogo, pois desde un parque eólico hasta unha tenda en liña de roupa. É un documento onde se me indica paso por paso, por orden cronolóxico, todos os trámites que teño que facer para levar a cabo a miña actividade. Entón, é moi útil no momento en que eu estou plantexándome arrancar a miña actividade, consulto o catálogo e vou saber cando teño que facer cada cousa. Pois teñome que dar de alta nun rexistro, teñome que dar de alta na xunta en actividades industriais de non sei que. Bueno, cada actividade vai ter especificado por orden cronolóxico cales son os pasos a seguir. Entón, eso, a hora de facer a planificación que vos indicaba antes, vai vos ser unha ferramenta de gran axuda.
independentemente de que despois, cando decidades, ao mellor, cando decidides iniciar a actividade, contratades a empresas que vos axuden a facelo, inicialmente, cando vosotros esteades planificando, isto é unha ferramenta que vos pode facer unha idea de que pasos vos esperan, vale? Ser capaces de planificar e de prever todo isto vai vos axudar. Entón, isto por unha parte, así a nivel de materiais ou informacións coas que contades. Dentro desta intención ou acción de crear un ecosistema favorable, incluyo-vos aquí a declaración de proxectos industriais estratégicos e a declaración de iniciativas empresariais prioritarias. Estes proxectos, polo impacto que teñen, estamos falando de que o proxecto industrial estratégico é para investimentos a partir de 20 millóns de euros e que creen polo menos 100 postos de traballo. A iniciativa empresarial prioritaria sería 1 millón de euros e 25 postos de traballo. Estes proxectos exixen unha calificación administrativa como tal. Nosotros faríamos a nosa proposta de proxecto á administración. A administración valoraría se o noso proxecto encaixa nestas características e, no caso de encaixar, daríalles determinadas facilidades a hora de recibir licencias, permisos, autorizacións, a hora de recibir apoios económicos e financeiros, a hora de axilizar os plazos para recibir as autorizacións administrativas. Este tipo de proxectos teñen un tratamento especial pola intensidade que vos comentaba, polo impacto que teñen xa eles mesmos implantándose aquí, senón tamén pola capacidade de tracción que teñen en torno a eles de xerar outras iniciativas en torno a eles que pode ser realmente transformador para un concello ou para unha comarca. Entón, no caso de que teñades unha iniciativa destas, invitámosvos a que fagades unha consulta a través do formulario en responde.igape.es para tratalo individualmente, facerlle un seguimento especializado, vale? Un seguimento máis individualizado para axilizar o máis posible esa implantación e, ao final, reducir os plazos que pasan entre eu teño este proxecto, o meu proxecto arranca e ponse a facturar, que é o fin último deste programa de IGAP Responde, máis en concreto do asesoramento para os investimentos de por encima de 500.000 euros. Vale? Por último, este ecosistema favorable tradúcese tamén en incentivos fiscais, como, por exemplo, vos comentaba estas reduccións de impostos que teñen os concellos emprendedores, e tamén con ferramentas de financiación e de apoio público aos investimentos. Vale? Antes de pasar aos investimentos ou aos apoios económicos en concreto, gostaríame falarvos de certos conceptos ou certas cuestións xerais que é preciso ter en conta a hora de afrontar un proxecto. Vamos a ver, os tipos de apoio que podemos solicitar son apoios que poden ser a través dun préstamo, é dicir, eu concerto, en vez de cunha entidade bancaria privada, eu concerto un préstamo ca administración, vale? Funciona moi parecido, firmas un préstamo, establecense uns importes e unha carencia, se é o seu caso, e uns prazos de amortización, vale? Iso é un tipo de apoio en forma de préstamo. Hai outros apoios que son en forma de axuda a fondo perdido. Isto que significa que eu solicito unha axuda, plantexo un investimento, se me concede a axuda á administración, fago ese investimento e a administración ingrésame unha porcentaxe, normalmente adoita ser unha porcentaxe dos investimentos, na miña conta. Non teño que devolver nada á administración. Entón, tedes que saber que na administración ou na Xunta temos tanto apoios disponibles, apoios de axudas a fondo perdido, como axudas en forma de préstamo. Ben, nos imos recibir unha porcentaxe do que vayamos a investir.
daquel plan de investimento onde nosotros detallamos concepto por concepto o global do noso investimento, imos recibir unha porcentaxe. Temos que ser conscientes, aínda nas axudas de tipo préstamo, que sempre imos ter que poñer unha parte de fondos propios. É dicir, se eu vou investir 500.000 euros, unha parte deles teñen que vir de algunha fonte que non sexa, que non reciba ningún tipo de apoio público, xa sexa a través de capital que aporten os socios, xa sexa a través dun préstamo bancario que non reciba ningún tipo de apoio público, pero esa porcentaxe de fondos propios sempre vai estar aí, vale? Indicovos aquí, como concepto previo, o efecto incentivador. Isto que significa? Isto significa que a intención da administración concedendo as axudas é modificar a conduta das empresas. É dicir, a Xunta quere que as empresas invistan e que invistan de determinada maneira ou para conseguir determinados obxectivos. Entón, as axudas que teñen este efecto incentivador o que exixen é que o meu proxecto non estea iniciado antes de solicitar a axuda. Vale? Que significa? Pois imaginadevos, eu solicito unha axuda para construir unha nave industrial porque vou desenvolver ali unha liña de produción do que sexa. Esta axuda ten efecto incentivador, entonces eu que podo facer no momento da solicitude da axuda? Eu non podo iniciar os investimentos, non podo empezar a urbanizar a finca, a parcela, neste caso. Non podo tampouco ter xa contratada a obra con aquel ou este outro constructor, vale? Non pode haber ningún tipo de compromiso que sea, digamos, irrevocable ou que implique xa o inicio dos investimentos, vale? Non podo ter nada feito antes de solicitar a axuda. Que sí que podo ter feito? Pois podo ter feito o proxecto co meu estudio de arquitectos para a construción da obra, vale? Proxecto que vou ter que presentar na solicitude de axuda. Ou podo ter presentada a licencia de construción, a solicitude de licencia no Concello. Eso sí que o podo ter feito. Eso non me perxudica aquelas axudas que teñen efecto incentivador, pero nada máis. Tedes que ter claro que as axudas que teñen efecto incentivador non poden estar os proxectos iniciados. E máis, hai algúns procedementos na Xunta, por exemplo, estou pensando nos incentivos regionais, que non só o proxecto non pode estar iniciado, senón que imos ter que, unha vez que solicitemos a axuda, e para que poidamos empezar, a administración vai ter que comprobar, pois a través, ou ben in situ, ou ben a través dunha acta notarial, vai ter que certificar que non se iniciaron as obras. Entón, temos que ver exactamente en cada un dos instrumentos ao que queiramos dirixirnos se ten efecto incentivador ou non. Moi relacionado co efecto incentivador está o prazo de execución. Que é o prazo de execución? Pois o prazo que me dá o instrumento ao que eu me dirixo, ben o préstamo público ou a axuda pública para executar os investimentos. Cando vai iniciar ese prazo? Pois cando solicite a axuda, no caso de axudas que teñan ou incentivos que teñan efecto incentivador, e cando vai finalizar, no momento en que mo establezan as bases. Cando estamos nun tipo de apoio público, vamos ter unhas bases que nos van dicir cando temos que ter finalizado o noso proxecto. Unha vez que finalice, ven o seguinte, o trámite de xustificación. Entón, eu executo os meus investimentos e xustifico que os executei ante a administración pública de acordo co que se me pedía e de acordo coa resolución de concesión para eu optar ao cobro da axuda. Entón, unha vez que remata o prazo de execución ou na mesma data en que remata o prazo de execución, temos que presentar a documentación xustificativa para nosotros poder cobrar esa axuda que temos concedida. Aquí o que fai a administración é comprobar que nosotros fixemos o que dixemos que íbamos facer naquela solicitude de axuda e naquela concesión que tuvemos.
Indan que sexa unha axuda pública a fondo perdido, que nosotros non teñamos que devolver eses cartos, sempre nos van pedir algo a cambio, vale? Ese algo a cambio, indan que non sea unha cantidade monetaria, pode ser pois que eu leve determinado rexistro documental, que eu contabilice de determinada maneira os gastos para os que solicitei a axuda. Se eu me comprometín a crear barra ou manter postos de traballo, que eu realmente manteña e cree eses postos de traballo. Que eu dé a publicidade que me exixen as normas dese apoio público recibido, vale? Temos que ter en conta que sempre vai haber, xa dame que pechamos isto por aquí, que non nos moleste, sempre vai haber algo a cambio. A administración danos un apoio, pero tamén nos exixe estas obrigas. Que pasa se non cumprimos as obrigas? Dependendo da... Bueno, entraremos nun proceso de reintegro, é dicir, teremos que devolver esa axuda que recibimos e dependendo da gravedade dese incumplimento, pois teremos que devolver unha porcentaxe máis ou menos pequena ou podendo incluso ter que devolver o importe total da axuda. Vale? É moi importante que sepades ou que saibades no momento en que vos ides ou en que vos plantexades a solicitude dunha axuda, primeiro, o prazo de execución, prazo de xustificación para adaptar o voso calendario de plan de investimento co calendario que vos exixe a axuda e, segundo, as obrigas ás que vos enfrentades para ser capaces de, ou estar en disposición de cumprir os compromisos que vos pide a axuda concedida. Vale? Indicamos aquí, bueno, as axudas de minimis é un tipo de axudas onde a propia administración nos limita canto podemos recibir desas axudas durante 3 exercicios fiscais. Vale? Debemos coñecer se a axuda que queremos optar é de minimis ou non para saber o importe total que podemos recibir. E, por último, indico-vos aquí as empresas en crisis. Esas empresas non poden, con carácter xeral, acudir á maioría das axudas. Vale? Entón, esos son criterios contables que habría que ver caso por caso, pero simplemente para que o teñades en conta e sea algo que vos sone e que vai a revisar. Entón, isto sería un pouquiño algúns conceptos previos que serían aplicables para a maioría dos apoios públicos que podedes recibir. Vamos pasar a casos concretos, vale? Axudas que hai disponibles neste momento que vosotros podedes solicitar se ides facer un investimento a partir de 500.000 euros. O primeiro que vos indico son os incentivos económicos rexionais. Vale? Estes incentivos ou estas axudas están destinadas a determinadas actividades. Vale? Indico-vos aquí que son industrias transformadoras de servicios. Para que me van dar esta axuda? Pois para mellorar significativamente o proceso productivo, para introducir unha innovación no meu proceso productivo, para introducir novas tecnoloxías, vale? Temos que ter en conta que neste procedimento non se subvenciona unha simple modernización ou imaginadevos que eu teño unha línea de produción e as máquinas que teño me están quedando obsoletas, entonces planteome solicitar os incentivos económicos regionais. Non será subvencionable a través desta ferramenta se non implica unha innovación no proceso productivo. Vale? Eso temos que telo moi en conta. Ted en conta que estes proxectos, esta ferramenta empregase para compensar, digamos, aqueles territorios que teñen, digamos, un desenvolvemento económico que van un pouquiño pola cola para tirar por eles para a cabeza, vale? Entonces, por eso se subvencionan ese tipo de proxectos que son intensivos tecnolóxicamente falando, vale? Tamén sería, ademais destas industrias transformadoras, tamén serían susceptibles de apoio aqueles establecementos turísticos, o mismo, que supoñan un carácter innovador.
vale? Teñen que ter ese componente de algo que sexa intensivo en tecnoloxía ou en innovación. Entón, estes serían os potenciais beneficiarios desta ferramenta. Como vos digo aquí, sempre que teñan esta condición de intensidade tecnolóxica, podemos solicitar os incentivos regionais para crear un novo establecemento, para ampliálo ou para modernizalo. Vale? As grandes empresas só poderán solicitar para crear novos establecementos, pero as medianas e as pequenas tamén para ampliar e para modernizar. E debemos contar con un presupuesto subvencionable de polo menos 900.000 euros ou máis, vale? Para poder beneficiarnos. Como vos dicía, esta é unha ferramenta que tedes disponible nestes momentos e que podedes solicitar. Ollo porque esta ten efecto incentivador, vale? Entón, o que vos dicía, presentamos unha solicitude, a administración dinos, sí, bueno, isto pode ser subvencionable, aínda non empezastes, podedes empezar, vale? Outro instrumento, os incentivos regionais son modalidade de axuda a fondo perdido, se nos recibiremos unha porcentaxe do noso presupuesto subvencionable na nosa conta. Agora amosovos unha outra modalidade que tamén tedes disponible neste momento, neste caso en forma de préstamo, é dicir, nosotros presentaremos a solicitude e formalizaremos un préstamo co IGAPE neste caso para estes investimentos. Aquí o máis recomendable é ver caso por caso, vale? Porque os potenciais beneficiarios están limitados en función do seu CNAE. Vale? Entón, o mellor, se vos plantexades solicitar un investimento, un préstamo para investimentos estratégicos, se queredes, plantexades a vosa consulta a través da plataforma IGAPE Responde e vemos se o voso CNAE é un dos incluídos. Se, por exemplo, a nosa actividade ou sufrimos un incendio ou por unha inundación ou por un vento forte que houve, a nosa nave industrial, poñamos por caso, sufriu danos ou o noso establecemento sufriu danos, sí que poderíamos solicitar este préstamo indan que non esteamos nese listado previo de potenciais subvencionados por CNAE, vale? Sí que este tipo de sucesos ou este tipo de casos teñen esta excepción, indan que non estean incluídos nesta listaxe. Conceptos subvencionables ou o obxecto, máis ben do proxecto similar ao dos incentivos regionais, son ampliar a capacidade productiva ou mellorar as instalacións existentes. Aquí tenemos que contar con un investimento mínimo de 1 millón de euros, salvo os casos de sinistros que vos contaba antes, e tamén a tedes disponible neste momento hasta o 30 de decembro. Vale? Eso por outra parte. Outra modalidade de préstamo que se arrancou este ano como resposta ás dificultades que a guerra de Ucrania está supoñendo para determinadas actividades, é este préstamo de financiación da operativa. Aquí, como vedes, tamén está limitado para determinados cenais, considérense os que foron máis prexudicados por esta lamentable guerra. Como vedes, aparte de financiarvos a operativa, tamén hai unha parte onde podedes financiar investimentos para mellorar a competitividade, mellorar a productividade, digamos, para estar nun futuro máis preparados para eventos que poidan suceder. Vale. Tamén é unha ferramenta que tedes a vosa disposición ata o 30 de decembro, e ata esa data podedes facer uso dela. Pola miña parte, nada máis. Deixadme poñervos a última páxina por se vos dixen mal o enlace web para facer a consulta. Vale, tedes aquí. Se queredes que vexamos algún caso concreto, sométenme as vosas preguntas, pero xa que temos a directora da área de investimento, invito-vos a que podades preguntar as dúdas que vos queden. Moi ben, Susana Luna, unha das persoas expertas do IGAPE Responde, este programa de asesoramento gratuito da Xunta
para asesorar, apoiar e formar a empresas galegas. Está disponible ese formulario que facía referencia a Susana na nosa web, responde.igape.es, por se queren pedir este asesoramento gratuito e ver en detalle cal é a necesidade que ten a súa empresa ou o seu proxecto empresarial neste ámbito concreto de axuda aos investimentos a partir de 500.000 euros. Abrimos agora unha marxe de tempo, animámolos a que se teñen algunha dúbida, nos escriban a través do chat ou deste apartado de preguntas e respostas. Temos a Susana Luna, persoa experta do IGAPE Responde, tamén a directora da área de investimentos do Instituto Galego de Promoción Económica IGAPE, a Raquel Rodríguez. Si hai algunhas cuestións que nos foron chegando a través do chat, eu vou ir lendo, así que, se vos parece, entre Raquel e Susana intentamos darlle resposta. Por exemplo, concretamente sobre o programa IGAPE Responde, sería unha ferramenta que me axudaría a facer un plan de investimento, nos preguntan. Teño o micrófono aberto. Podemos vos axudar. Podemos vos axudar a facer o voso plan de investimento, non obstante, isto é algo que tedes que ter vosotros claro. Sí que vos podemos axudar a determinar que tipos de facer unha planificación, vale? Eso sí que podemos facer, pero eso sería contando ca vosa inestimable colaboración, posto que vai ir moi vinculado ao tipo de actividade que querades iniciar, pero, por suposto, sí que podíamos ver si realizar este plan de investimento máis que nada para asegurar o futuro do éxito da iniciativa. Derivamos, como sempre, a ese formulario de IGAPE Responde para ver en detalle como poderíamos botarlle unha man nese sentido. Desde logo. Máis cuestións que nos chegan, vamos a ver. Jacobo nos pregunta: os 900.000 euros dos incentivos económicos regionais son IBE excluído, é dicir, 900.000 máis IBE? Sí, hola. Gracias Noelia, gracias Susana pola túa intervención. Como vos decía Noelia, pois estou aquí escoitando todo o que Susana está a contar e ademais a axudar no que poidamos a resolver as vosas dúbidas. Os 900.000 son IVA excluído, é dicir, nas empresas con carácter xeral o IBE é recuperable e, por tanto, os 900.000 son IVA excluído. E non só eso, os 900.000 son de investimento subvencionable, é dicir, cando tedes un investimento proxectades levar a cabo un investimento, empezades a sumar os costes que implicaría. Incentivos regionales, a Subdirección Xeral de Incentivos Regionais, que é a que xestiona estas axudas, sobre todo para determinados conceptos, ten algúns topes, algúns límites, principalmente na obra civil, que ten uns módulos de euros máximo por metro cadrado construído en función do tipo de edificación, se é unha nave industrial, se é un edificio de oficinas ou o que sea. Entonces, eses 900.000 e logo de aplicar eses módulos máximos e eses límites máximos. Moi ben, pois escoitamos e vemos a Raquel Rodríguez, directora da área de investimento do Instituto Galego de Promoción Económica, IGAPE, unha moi boa oportunidade que temos hoxe aquí pois para consultar de calquera cuestión relacionada precisamente con todo o que ten que ver coa axuda de investimentos empresariais de relevancia en Galicia, dos obxectivos que ten por diante tamén o IGAPE Responde con este ámbito do que hoxe lles falamos. E precisamente, Raquel, o fío desta pregunta que nos fai Jacobo, quere saber tamén se serían compatibles tamén con outras axudas, pregúntanos. Vale, para falar de compatibilidade, eu suelo falar de tres conceptos. Por un lado, a compatibilidade, por outro lado, se son compatibles a acumulación de axudas, e un tercer aspecto a ter en conta é a contribución financiera ao proxecto exenta de apoio público. Entonces, a compatibilidade vai no marcar cada liña de axudas. Con carácter xeral, os incentivos regionais financianse con fondos europeos, con fondos FEDER, e, por tanto, non poden ser
non poden ser acumulables nin compatibles con outras axudas que teñan tamén fondos procedentes da Unión Europea. É dicir, para a Unión Europea, cada partida de gasto que reciba fondos a súa vez dun fondo europeo, do FEDER, do FEADER ou do que sea, non pode recibir outra axuda ou outro apoio con ese mismo fondo ou con fondos distintos. Por tanto, cando unha axuda ten fondos europeos, soamente é compatible con outras que non procedan de fondos europeos. Acumulación, supoñendo dúas fontes de axuda. Incentivos regionais, pois, imaginadevos, aporta un 20% do investimento, pero despois tamén hai outra axuda que aporta minimis. Bueno, pois si esa empresa é unha mediana empresa que ten como límite de axuda un 25 e tiña un 20 e ten unha axuda de minimis, a suma das dúas axudas non pode exceder ese 25 de axuda máxima. É dicir, unha vez que se ve que é compatible, o que hai que ver é que a suma delas non exceda o tope máximo que marca a regulación. E por último, a contribución financeira ao proxecto que antes Susana o apuntaba, é dicir, sumamos incentivos regionais, sumamos o préstamo para investimentos estratégicos, é dicir, aínda que unha é a fondo perdido e outro é un préstamo reintegrable, todo ten apoio público. Pois a suma de todo eso non pode exceder o 75%, é dicir, como mínimo un 25% do que se aporte ao proxecto ten que estar exento de apoio público. Esos son os tres elementos que hai que ter en conta para ver a compatibilidade, a acumulación e a contribución financiera a un proxecto. Moi ben, pois seguimos revisando as mensaxes que nos chegan. Parabéns pola exposición, nos din por aquí Susana. Cando se fala de máis de 500.000 euros e logo mínimo de 1 millón de euros, teño algo de confusión, nos din por aquí, se poderíamos explicar un pouquiño mellor. Vale, cada liña de apoio ten un rango distinto. O sea, o de 500.000 euros foi algo que diseñou o IGAPE Responde, pero non aparece en ninguna das órdenes de apoio aos proxectos de investimento. É dicir, temos que ver en cada unha das liñas canto é o límite superior e inferior. Por exemplo, incentivos regionais. Incentivos regionais é para proxectos de máis de 900.000 euros de investimento subvencionable e, por tanto, se é para máis de 900.000, pois tamén é para máis de 500.000. É dicir, é válido. Os préstamos para investimentos estratégicos é para investimentos de máis de 1 millón de euros. Entón, sendo para préstamos para investimentos de máis de 1 millón de euros, tamén son máis de 500.000, por tanto, válido para esta exposición. Logo, hai outros programas, por exemplo, aquí no IGAPE temos unha liña, habitualmente temos unha liña de axuda a fondo perdido que nos chamamos a irmán pequena dos incentivos regionais, porque é solo para PEMES e precisamente para complementar para proxectos de ata 900.000. Agora mesmo está pechado, o sea, porque finalizou o prazo este ano, pero posiblemente o ano que ven o volvamos a sacar. Entonces, para eses proxectos de entre 500.000 e 900.000, pois tamén é válido para esta exposición. Claro, eu, se me deixades apuntar, o ideal é previamente, unha vez que temos o noso investimento, facer un estudo das posibilidades. O que tratei de facer na exposición é un listado das posibles axudas que tedes agora abertas en prazo, pero se nosotros temos unha correcta planificación, tamén seremos capaces ou poderemos, como por exemplo, contemplar ferramentas como a que dicía Raquel ou outras, vale? De aí a importancia desta planificación previa. Moi ben, seguimos recibindo máis mensaxes. Por aquí nos preguntan se no prazo no que debes manter ese investimento por algunha causa de forza maior, como unha enfermidade, un accidente, tes que cesar a túa actividade, que deberíamos facer?
Ai, Raquel. A pregunta Sí. non temos unha resposta, porque a normativa que regula estas axudas non só as bases reguladoras sempre se basan nunha norma de rango superior, que xeralmente proveñen da Unión Europea, da Comisión Europea. E non establecen ningún tipo de excepción. É dicir, nese caso, habería que comunicalo e ver o que se pode facer ao respecto. Xa digo que a normativa non prevé ningunha excepción. Bueno, habería eso que ver en detalle esa consulta no caso de que así sucedese e ver como proceder. Máis cuestións, por exemplo, preguntan, está previsto incrementar crédito na axuda para proxectos de investimento empresarial? Bueno, non sei a que convocatoria se está a referir, porque efectivamente na convocatoria do ano 2020, que aínda hai algúns proxectos pendientes de resolver, está pendiente de que fagamos ese incremento de crédito e sí, está previsto, pero bueno, hai que facer encaixe orzamentario. Que estean pendentes, non, as informacións do Instituto Galego de Promoción Económica, que iremos avanzando calquera novidade ao respecto. Máis cuestións, por exemplo, as axudas a fondo perdido contan dentro dos ingresos anuais da empresa? Verás, eso é un criterio contable, pero bueno, eu creo que podo darlle resposta. Vai depender do tipo de axuda, é dicir, nas axudas das que estamos falando hoxe, que son axudas de capital, porque o que financian son investimentos, incorpóranse aos ingresos da compañía proporcionalmente á amortización dos elementos que están a subvencionar. É dicir, proporcionalmente, si un elemento, o sea, unha construción que se amortiza en 20 anos, a axuda vinculada a ese elemento tamén se ten que incorporar aos ingresos en 20 anos. Se é unha maquinaria con unha duración de 10 anos, se se amortizan 10 anos, a incorporación da subvención tamén é en 10 anos. Se se trata de outras axudas das que non estamos a falar hoxe, pois haberá que ver o que financian, pero se son axudas a explotación, pois con carácter xeral incorporanse a conta de resultados do exercicio. E tamén vin por aí unha do tratamento fiscal, pois igualmente, é un ingreso computable a efectos da determinación da base imponible do imposto de sociedades. No caso das actividades turísticas que se depende da temporada, como se valoraría o mantemento do emprego que estamos comprometidos a manter? A ver, o emprego calcúlase en UTAs, é dicir, emprego medio anual. Entonces, aí a Tesorería Xeral da Seguridade Social ofrece uns informes de vida laboral para un período determinado, entonces mírase a eses efectos. De todas formas, o emprego que computa é o emprego fixo, é dicir, digamos que o emprego temporal non computa a efectos dos empregos a manter, pero realmente a creación de emprego é emprego de carácter indefinido. Outra cuestión, como podo saber o total de importe de minimis que levo consumido? Bueno, ese é un rexistro que debe levar a cada empresa. É verdade que hai unha base nacional de subvencións, e, bueno, podese facer aí a consulta. Non sei o que facemos para ver canto teñen, o sea, é unha base pública, e o que facemos para comprobar, digamos, para casar a información que nos dá a compañía cando nos declara as súas axudas en minimis con un terceiro, non? Cunha base pública. Pero bueno, claro, as axudas que ten cada un sabe as cada un, claro. Bueno, pois aínda teríamos unha marxe de tempo por se nos queren facer algunha outra cuestión. Iso sí, quero recordarles que tamén hai algunha persoa que nos está preguntando polo chat. O contido íntegro deste evento vai estar publicado na nosa canle de YouTube IGAPE Responde.
Imos enviarles tamén por correo electrónico o acceso directo a ese vídeo, por se queren escoitar con máis calma todas estas explicacións que nos están dando Susana Luna, unha das persoas expertas do IGAPE Responde, Raquel Rodríguez, a directora da área de investimentos do IGAPE, e así poden volver a revisar con calma todo o que hoxe lles estamos contando. En calquera caso está habilitado ese formulario na nosa web responde.igape.es. Se queren recibir asesoramento, un apoio personalizado, teñen en mente un investimento empresarial de certa relevancia, falamos no IGAPE Responde de máis de 500.000 euros, ou desexan unha ampliación da súa capacidade productiva, pois poden atopar o apoio a través do programa gratuito posto en marcha pola Xunta de Galicia. Raquel, pola túa parte, non sei se queres engadir algún matiz ou algunha outra cuestión antes de despedirnos. Sí, simplemente que bueno, se a Susana se puxose a dispor de todos os interesados para que se teñen un proxecto que o conten e avaliar as posibilidades que ten tanto bueno, para todos os trámites administrativos con esas figuras da iniciativa empresarial prioritaria, principalmente porque a de proxectos industriais estratégicos sí que para proxectos de máis de 20 millóns de euros, pero quero decir que unha vez definido o proxecto e cando xa se está a pensar en como se pode financiar, o sea, tanto con fontes propias ou alleas, pero privadas, pois podedes solicitarnos unha reunión para ver o encaixe que pode ter nas distintas liñas. O sea, son proxectos relevantes para nós, entonces nos recibimos a todo o mundo, pero bueno, unha vez xa composto todo, tendo un pouco o proxecto xa ben definido sobre o papel, e vemos o posible encaixe, porque é moi difícil en media hora resumir, o sea, Susana fixo moi ben, pero é moi difícil resumir todo o contido das axudas, porque ten moitos ou teñen moitos aspectos que a veces son matices, entonces por isto pode ser, por isto non pode ser, entonces animamos vos a que nos los contedes cando os teñades definidos. E antes de empezalos, polo efecto incentivador. Sí, antes de empezalos, facía fincapé Susana nesa planificación, non? De cara a estes proxectos. Susana, non sei se queres decir algo máis antes de despedirnos. Nada, que tomedes boa nota do que acaba de comentarvos Raquel. Antes de empezar, planificamos e vemos as ferramentas que ten a administración a vosa disposición, que son moitas, e eu só trouxe uns exemplos. Quixemos facer unha panorámica, como dicía Raquel, é pouco tempo, pero polo menos pois agora que boten un ollo con calma toda esta información, e se queren contactar con nós directamente co Instituto Galego de Promoción Económica IGAPE, pois estaremos da súa man para conseguir pois eses proxectos empresariais que vayan adiante, xerar riqueza, xerar postos de traballo, que é o que temos como obxectivo. Recordarlles que o contido vai estar publicado na nosa canle de YouTube, que poden pedir ese asesoramento gratuito a través da nosa web, e queremos agradecer moi especialmente á directora da área de investimento do IGAPE, a Raquel Rodríguez, por acompañarnos polo seu tempo esta mañá. Graciña, Raquel. E grazas tamén a Susana Luna, unha das persoas expertas do IGAPE Responde. Grazas ás persoas que siguen conectadas, polo seu interese faremos chegar o contido da presentación e do vídeo. Sen máis, graciñas e moi bons días a todos e a todas. Gracias a todos.